escrito que se vai a presentar na delegación do Goberno. As tres organizacións agrarias galegas, Sindicato Labrego Galego, Xóvenes Agricultores e Unións Agrarias, así como a Asociación Galega de Cooperativas, manifestan que o sector lácteo galego e español en xeral están a atravesar unha das maiores crisis da súa historia, que ven sufrindo neste último ano repetidas baixadas de precios, o que fai que nestes momentos esteamos por debaixo dos custos de produción, que teñamos a ameaza por parte de algunha industria de deixar de recoller o leite a partir do día 1 de abril deste ano, feito inexplicable por ser o Estado español deficitario, que a pesar dos esforzos realizados non fomos quen de chegar a acordos co sector industrial de cara a dar estabilidade ao conxunto do sector, que as prácticas comerciais da industria e distribución están arruinando os gandeiros e gandeiras. Por iso, tanto as organizacións agrarias como as cooperativas decidimos iniciar movilizacións de cara a exixirlle ao Ministerio de Medio Ambiente Rural e Marino medidas que dean solución a esta situación, que de non ser así levaría a desaparición de moitas explotacións. Que no cumio de ministros e ministras europeos do ramo que se está a celebrar hoxe, día 23 de marzo, en Bruselas, en o que hai un punto específico do sector lácteo, se dé a este sector a consideración de estratégico e se faga un plantexamento conxunto de defensa do sector, tanto no que se refira ás consecuencias do chequeo médico como medida de recuperación de mecanismos de intervención pública dos mercados. Un plan estratégico que contemple medidas económicas, fiscais e de refinanciamento de deuda, cunha dotación orzamentaria axeitada onde se recolla a situación real do sector, posto que o conxunto do sector foi incapaz, por sí solo, que o Ministerio poña medidas encima da mesa para regular as relacións comerciais entre produtores e industrias e distribución que impidan que o 30% do leite que temos que importar todos os anos marque o precio do 70% producido aquí. Mecanismos que impidan que se poida importar leite de outros países a un precio máis baixo do que ali perciben os produtores. Medidas que avancen na trazabilidade do produto de tal xeito que o consumidor teña información acerca de onde foi producido o leite que está mercando. En definitiva, medidas que veñan a por coherencia a un mercado deficitario que, a pesar disso, vise tremendamente afectado polos excedentes de outros países. Neste sentido, solicitamos medidas inmediatas que tendan unha mellor regulación e xestión das importacións que realiza o sector industrial, que o Ministerio exixa a distribución que opera en España que se implique no mantemento dun sector estratégico como este, que se atopen de inmediato medidas de apoio ás cooperativas de suministro de leite, que son unha ferramenta socioeconómica clave para articular os gandeiros coa finalidade de reducir custos de produción, ser máis eficientes e mellorar a súa calidade de vida. Os gandeiros e gandeiras non podemos seguir vendendo o noso leite por debaixo dos custos de produción e, por iso, as organizacións convocantes manifestan o seu respaldo ás movilizacións que se poidan plantexar, tanto a nivel de Galicia como en todo o Estado, de cara a que se poñan en marcha estas medidas. Este é o escrito que se acaba de entregar na delegación do Goberno. Sin máis, damos por concluída a concentración. Ímonos para casa, pero coa sensación, temos que ir coa sensación de que, como ben xa dixeron aquí, imos ter que volver aquí onde faga falta. Nesta semana mismo hai unha reunión plantexada con todo o sector a nivel estatal e dai ten que salir unha data para decirle claramente á ministra que se o debate é se ten que quedar ela ou temos que quedar os gandeiros de Galicia, que non teña ningunha dúda que a que ten que marchar é ela. Tenemos que quedar os gandeiros. Moitas gracias.